mariñeiros nós, para mariñeiros nós, para mariñeiros. Para mariñeiros nós, para mariñeiros nós, para mariñeiros. Para mariñeiros nós. Paco, veño desfeito de tanto dormir. Pome un sol e sombra, que eso levanta un morto. Non me seas sinvergüenza, un pouquiño de respeto. Mira ti que situación delicada temos. Coño! Pois sí que é verdade. Don Benedito e Silvestre dos Cachos saliron do armario. Pois sí que é unha situación delicada, sí, señor. Silencio, por favor. Teña un pouco máis de educación. Non ve que lle estou aplicando solos de extremoción a este pobre moribundo. Está morrendo o Silvestriño. Que se prepare don Demóstenes, que vai ir un barrico que el po cemiterio. E logo quen lle deixará a herencia? Vamos de aí apoialo nos seus últimos horneos e invitalo, Covid, deste vez sí, a última. De invitalo nada. Este home ten barra libre. En canto vin que se puso así de malo, doume pena e para él é a hora feliz. Sácate. Como se atopa, señor Silvestre? Mellor, Vostede lembre que isto, todo isto, é a súa casa. E lembro un pequeniño detalle. Cando viña o notario, a hora de facer o testamento, acórdese de quen lle abreu o corazón. O corazón non sei, pero ti onte abriste a porta e metéstelo fora a patadas. Pero que a patadas? Co pé dinlle, pero foi para sacudirlle todo o serrín, co pobre un pequeno mareo que o chan e non lle va a dar camán, son hostelero, manejo alimentos. Carallo, que rápido so de los corvos cando cheirade a morte. Non sexa vostede impertinente e deixe terminar a ceremonia. Pero que carallo lle metí, Sáquelle esta merda de frente inmediatamente. O meu Silvestriño ten a piel grasa e se lle pos aceite salenlle granos. E vai por aí engañar esas beatas que lle van á misa. Porque xa lle teño avisado que mentras eu estea neste local aquí non vai entrar máis que ciencia e razón. Por aí van o notario. Ai, Dios mío, que me doe a min esta perda, como se me arrancaran as entradas. Apártense todos, por favor, que son notario. Temos pouco tempo, así que hai que actuar rápido e con discreción. Pois séntese, escoite e tome nota. A ver, Silvestriño, verdad que lle vas deixar toda a túa herencia aquí a este teu fiel compañeiro que te cuidou hasta o teu último alento? Ai! Ves? Apunta aí, dixo vai. Eso en vasco é sí. Como se nota que anduvo comigo nos atuneros de Lequeiche. Silvestriño, non lle fagas caso a estes aproveitados. Deixa un bo da min, que un día che chiquei a chalana. Porque pensastes que era tú e que pintan igual. Que? Que me dis? Se non podes falar, fai un gasillo! Arriario! Arriario! Que este home quer invertir toda na cultura. Que boa falta fai para este pobo dignaros. Silvestre, non escoites as palabras de Satán. Cultura! O poder de Cristo te obliga! O poder de Cristo te obliga! Deixelle todo, Vaticano! ¡Solta! ¡Solta! Que? Non responde. Deixounos. Morreu como un paxariño. Dios lle fixo 1000 favores, que foi Canela. Pois a canela debíaselle atragantar, Que está colorado como un tomate. Veña, veña. Lárgase de aí, vai, que nós non vimos nada. Veña. Que, señor notario? Ao final que escribiu? Pois non sei se o saben, pero é que eu teño o título de intérprete de linguaxe xestual. E o que nos quixo decir o señor Silvestre foi que el quería dar toda a súa fortuna á Asociación dos Huérfanitos do ámbito notarial. Mala chispa te coma. Bueno, invitarás un sol e sombra. Para mariñeiros nós, para mariñeiros nós, para mariñeiros. Para mariñeiros nós, para mariñeiros nós, para mariñeiros. Para mariñeiros nós.